Ola, na clase de hoxe seguimos falando das paisaxes e, concretamente, tócanos a paisaxe de montaña, aínda que tamén daremos algún apuntamento sobre a paisaxe semidesértica. ¡Empezamos! En tutoriais anteriores falamos do clima e do tempo atmosférico. Dependendo do que haxa en cada territorio, dará lugar a unhas paisaxes moi diferentes. E disto, das paisaxes, é do que imos tratar na clase de hoxe, concretamente da paisaxe de montaña e da semidesértica. Imos coa paisaxe natural de montaña, é dicir, a que non foi modificada polo ser humano. A vexetación é moi diferente entre unhas zonas e outras, dependendo da altitude na que estas se atopen. Empezamos coas zonas con menor altitude. Nos bosques hai, sobre todo, nas zonas orientadas cara ao sur, aciñeiras. E orientadas cara ao norte temos carballos. E a quenda das zonas de altitudes intermedias. Ademais de carballos, atopamos abetos e piñeiros. E rematamos coas zonas altas ou no cumio das montañas. Dado que as temperaturas son moi baixas, aquí hai menos plantas. A estas altitudes acostumamos ter arbustos e prados. Vamos agora coa paisaxe humanizada de montaña, é dicir, a que foi modificada polo ser humano. A poboación ten unha densidade moi baixa. O abrupto do terreo e as temperaturas extremas dificultan os asentamentos poboacionais nestas zonas. As persoas viven, sobre todo, en vilas e pequenas aldeas. Os seus habitantes dedícanse á agricultura, á gandaría e á explotación forestal. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Aínda non falamos do clima semidesértico, así que tócalle. Nas zonas máis secas de España dase a paisaxe semidesértica. Saberías dicirme o nome de polo menos 3 plantas típicas destes lugares?
E nestas zonas semidesérticas temos chumbeiras, esparto e palmito. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!